Claro, vale, xa está. Bueno, decía antes que para fallarlle a Iván que vou estar super seria e super desagradable. Pareceme moi bonito que che fixese graza verme na bici. Porque supoño que son unha supoño non, son unha ciclista así un pouco temeraria. Estaba incumplindo algunha norma de tráfico ou algo? Bueno, pois que vaxa moitas máis aparicións desas. Nada, que estou moi contenta de estar aquí, de pechar esta xuntanza. Estou tamén contenta de ter pasado aquí a tarde escoitando todos estes datos, todas estas experiencias compartidas, porque se eu chegase agora directamente para compartir aquí 3 ou 4 cancionciñas con vos, bueno, pois creo que chegaría noutro estado e sin o coñecemento de todo iso que compartistes aquí e que a min, personalmente, me cundiu moito, sobre todo porque eu crieime debaixo da ala das maribolleras precarias, non? Antes comentábamos na comida que a primeira vez que eu escoitei na miña vida a palabra queer e non foi para nada a vez que entendín o que era queer, eso chegou moitísimos anos despois, foi nunha terraza ali do lado do Campo da Leña, na Coruña, que aparte recordo perfectamente onde estaba sentada cada persoa e eu estaba dicindo, como volvan a dicir queer? Sabes? En plan, o sea, non teño nin idea do que están falando, pero nin idea. E isto foi así durante moito tempo. E por que falo así desta... por que prefiro defender este relato así como un pouco desde a ignorancia da miña xuventude ao lado de toda esta xente tan maravillosa e que facía tantas cousas e que sabía tanto da vida? Porque me parece que aí tamén había unha especie de activismo sin querer que non deixa de ser un activismo, non? Eu era, xunto con Ramón, das pequenas, de toda esa banda do Bar de Juan e de todo ese grupo de xente, entre os que estaban as maribolleras precarias que facían todas esas cousas, e recordo vivir o seu activismo desde dentro, pero sendo público, digamos sendo pupila pois de toda esa educación política e de toda esa educación emocional e de valores tamén. Entonces, bueno, pois hoxe pois como que disfrutei así moito de ver a Pablo e a Rubén así compartindo toda esa listaxe de cousas increíbles que fixeron, moitas delas nas que foron pioneiras e, bueno, desde logo, para alguén como a min nos anos 2000 facer da noite o espacio da liberdade e da festa, o espacio de reivindicación e de ser felices e todas esas cousas foi do máis revolucionario e do máis importante que viví na miña vida. E vou cantar, xa está, perdón. Chivoume, bueno, mil gracias á Deputación, a Normal, chivoume antes Eva, hola, chivoume antes Eva, que se facían 125 anos, onde está Eva? Non está Eva. Que se facían 125 anos do matrimonio de Elisa e Marcela. O luns, fanse. Pois daquela xa non a canto, non. Vale, fanse 125 anos, que son as bodas de que? De azafrán, algo así, non sei de que... O sea, de que serían estas bodas de azafrán? As de 50 son de ouro? As de 75 de platino? As de 100 de diamante? Non sabemos se alguén casou, estivo 100 anos casado con alguén. Vale, pois estas serían as de azafrán, se vos parece ben, non? Bueno, pois por elas e por ese gran acto de rebeldía, que eu bueno, agora xa non teño moi fresca a súa historia, realmente, pero durante moito tempo sí que foron aí como super referentes a hora de falar de certas cousas e eu nunca as imaginei cometendo un acto de rebeldía, simplemente as imaginei facendo o que lles daba a gana, non? En plan de cal é o plan para que nós poidamos estar xuntas nunha casa e currar unha ao pé da outra. Pois o plan é este. E tamén imaginei que non tiñan xente ao lado que lles dixese chicas, se os va la olla. Os van a pillar, sabes? Entón, bueno, como que aí sempre teño aí como sentimentos encontrados ca historia de Elisa e Marcela. Pero bueno, por petición de Eva e porque hoxe é o sitio claramente, quería compartir con vos unha canción que naceu para elas, que foi escrita ex profeso para elas e que vivan Elisa e Marcela sempre grandes iconas.
Sabes que as noivas sempre chegan tarde, menos que o que chegamos moi cedo. Dilles que poñan amigas e amantes nese papel que asinamos tremendo. Ninguén recorda unha festa secreta, non queríamos ser en nada as primeiras, porque non hai flores. Estaba aquel día cerrada a beleza, por todas as portas que xa non se pechan, todas abertas a golpe de pedras, e un verso pagán que berramos espidas. Se o corpo é fogueira e o amor que encrepita, ninguén recorda unha festa secreta. Non queríamos ser en nada as primeiras, porque non hai flores. Estaba aquel día cerrada a beleza. Moitas grazas. Non podo estar na normal e non recordar algo que vexo aí unha cara e creo que outra que ti estabas tamén a última vez que eu estuve aquí? Non, estaba Marta solamente, vale. En tempos, aquí na normal, no baño, había un cartel que poñía deixa o baño máis limpo do que o encontraches. Como que nos obrigaba a vir co Disciclin, sabes, e caballeta, en plan, boa normal, bueno, pois vou meter unha balletiña no bolso, sabes? Entón era así como, claro, se eres unha persoa cívica ou un pouco responsable cas cousas que son así de todos, era unha presión da hostia, sabes? En plan, de boa normal, joder. E sabes, como que me xabas como gollón de cuidado, en plan, porque eu podo deixalo igual, pero non mellor, sabes? Entón, a última vez que estuve tocando aquí, noutra historia, noutra xuntanza, comentei isto porque comentáronme, xa non está ese baño, ese cartel no baño tal, pero despois de xente que estaba aquí presente chegábanme vídeos por Instagram que o agradecí moito de baños de lugares random de Galicia ou de onde fose, baños nos que entrabas e xa había un desinfectante ou algo. E dicía, ves, este baño sí que o podes deixar máis limpo que cando entraches. E o jo, moitas gracias, tal. Entón botei así como unha semana agradecendo este tipo de envíos. Que agardo que desde hoxe tamén vos, se ides por aí, me mandedes por Instagram, por favor, un privado contándome que estades na churrasquería non sei que cenando e que estuvestes frejando un pouco. Mírame aí, onde ven a palabra exacta a mí, para que ven con B, ven a cousa boa ter que escoller, recoller, ou soltar a corda, ter que pensar, que tensar, fai que rompa a soa, fai todo sol, vingador, que non fixen anos vai, fai que cae, vai e di, porque non cambiamos, porque non cambiamos, porque non cambiamos. Quero dicir que quizáis toda norma morde un predicado mortal en toda a túa fronte. Es un amor de verán
todo puto ano estás rodeada de mar por todos os lados, por todos os lados, por todos os lados. Eu tamén quería ser, estar, parecerme a un verbo irregular. Porque cambian. Hay algo de redentor en tirar pa diante. Hay algo de rendición na tranquilidade. Verso que di desde alí ata aquí chegamos ben, ainda ben, ben por nós, porque non cambiamos, porque non cambiamos, porque non cambiamos. Lánguida, enigmática e ciclón. Sabes que quería eu ser de maior canción das que cambian. Moitas grazas. Bueno, e despídome xa cunha cancionciña máis para rematar. Iba a decir ben arriba, pero creo que imos rematar bien abajo, que tamén está guai, non pasa nada. Quería dicir unha cousa. Debolle outra cousa ás maribolleras, que é o feito de ter sido durante unha temporada da miña vida travesti peruana, que me parece das grandes historias tan definitorias dun momento en concreto. Quer dicir, nunha ocasión, no ano 2008 ou 2009, sí, por aí, nunha destas festas que se organizaban polo orgullo, desde o Xornal de la Opinión houbo o típico erro mortal dunha coma, non? Que pasa? Que non foi só ese erro da coma. A historia era: este sábado, cando fose, haberá unha festa no Campo da Leña, tal, que actuación estelar de la travesti peruana Lucía Aldao, pero claro, evidentemente o cantoso desta historia é que eu fun na prensa la travesti peruana Lucía Aldao. Despois foi o meu nome de DJ tamén, e esas cousas, porque hai que aproveitar estes regalos da vida. Pero o heavy de todo isto é que había un artista que viña do Perú, que levaba por nome Frau Diamanda, unha persoa que sigue producindo música a día de hoxe, que mola mogollón o que fai, que es la hostia, e que para a prensa foi la travesti peruana. O sea, é un rollo faltón horroroso, e aparte, súmalle a iso, la coma, e que era eu, e tal, Dios mío, por favor. Entón, bueno, non sei se pasa o filtro de 2026 o feito de que eu acollese ese nome e decidise ser DJ travesti peruana, ou, bueno, unha temporada que a xente, igual que ahora me mandan por DMs en Instagram con disciclins á vista en baños de churrasquerías, pois naquel momento tamén había xente que me berraba travesti peruana, e eu, sí, tal. Entón, foi así, recordo así como moi bonito, pero como unha loucura que era. Entón, bueno, animovos con isto a coñecer a obra musical de Frau Diamanda, que mola moitísimo, e que ela foi para arriba, ademais, non como la opinión, que dicir, entón, bueno, pois que Dios pone las cosas en su sitio, sabes? Entón, bueno, pois nada, iso, e que mil gracias, e que para despedir, non sei o que tocar. Vou tocar unha moi bonita.
E dixo con toda a lei, inda que pareza un espanto, mais non aguanto. Se hai que ferir, firo eu. E vai ensaiando a indulxencia, tamén o verbo despachar. Repite comigo, eu tampouco navegar. Anaquiños de ostracismo, feitos co que teñas a man, que a boca que ben o faz regular. Quen envexa, disti tan disposta a morrer. Non te conteñas, tes boa madeira de ex. Un só dato incuestionable, un premio de certo a razón. Quen ri de última, máis tempo triste botou. Mais tempo triste botou. Mais tempo triste botou. Moitas grazas. Moitas grazas. Con que ímpetu. Con rabia. Gracias, moitas gracias. Bueno, podíamos lle pedir outra a Lucía Aldao, pero creo que nos botan da normal, entón vamos ter que dar por vamos ter que dar por rematado o quinto Congreso de Memoria Diversa. Espero que a todos vos gustara. Eu vamos, foi un gusto estar todo o día escoitando a xente interesantísima, con investigacións superinteresantes e ademais facendo memoria de toda a loita polos dereitos LGTBI na Galiza, que moitas veces tamén quedamos invisibilizados no resto do Estado, como se sempre tuveramos que buscar referentes fora, non? Cando aquí temos tantísimo traballo feito. Por eso vos agradezo moito. Eu todos os anos, cando facemos o Congreso, alguén nos di, bueno, xa non faredes máis, porque tampouco habrá tanta máis memoria, pero, bueno, temos aí a Eva, que sempre di, temos para 3 congresos máis. Di tranquila que temos moitos referentes e moito que falar. Así que, nada, moitísimas grazas a todos por vir e convido vos a que veñades o ano que ven por estas datas, a vos avisaremos con tempo e vémonos na normal. Gracias.